non é a primeira concentración, non é a primeira movilización e non será a última. E non pararemos ata restituirmos todos os dereitos sociais e políticos contra os que están atacando neste momento os gobernos conservadores. Verémonos outras veces nas rúas, verémonos outras veces nas prazas e a inmensa maioría vencerá contra esta minoría injusta e clasista. O Partido Popular todo vai privatizar. O Partido Popular todo vai privatizar. A educación é un dereito. Un dereito de todas e todos que os gobernos teñen a obriga de garantir nas mellores condicións posíveis. Só a través do ensino público se poden minorar as diferenzas sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores da liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. O ensino non é unha mercadoría. Nunca pode ser medido con criterios de rendibilidade económica. A súa oferta e calidade debe estar garantida para todas e para todos. Para a banca os millóns, os recortes para nós. Para a banca os millóns, os recortes para nós. Por todo isto, exiximos que o goberno galego actúe como tal e non se someta a decisións que van en contra do ensino galego, que se negue rotunda e públicamente a aplicar calquera das medidas nel contidas e que presente recurso contra o Real Decreto Lei 14/2012 por invasión de competencias. Adiante, adiante e adiante.